Dabas moita broma, ibas de casa en casa. Ali pois dabanche sacabanche unhas jarras de viño, bebías un vaso de viño, sacabanche unhas galletas, e parabas un pouco cun veciño nunha casa, corrías todo o pueblo, os cuatro traballabas toda a noite, así de juerga. Claro. E algúns emborrachábanse, pois había que leválos á cama, miles cousas. Miles cousas antes, pero aquilo era divertido. E hai moita xente, pois, que ten recuerdo aquelas antigüedades, moitas alhajas de recuerdos, cousas vellas por aí colgadas, e así. Que esperaba a todo o mundo. E claro, uns esperaban máis que os outros, porque como foi sempre. Pero a xente, pois, tiña gana que viñera o Entrudio, algúns tiñan a xente fora, no Entrudio viñan a casa. Outros salíamos a Tuna por aí adiante, que outra vez non nos deixaban. Estas historias. Tiñan unhas caretas de madeira con cornos, bueno, ainda hoxe se sacan, pero bueno, agora xa son feitas, foron feitas reciente, hai algo antigua, me parece que hai unha antigua, e xa iso, salir con unha manta e cos cornos, pois metendo tanta xente, como asustándoos, intentando pillálos, nese sentido, sí. Había un carrico que era como se fora unha carretilla e tiña dos rodicas, que era dun señor que, bueno, que antes andaban así ao feixe e el, pois fixo un carro así con dos rodas e puxo os ladreais como un carro deste outros que anda a Carvajas. E logo, ali íbamos naquele carro e aí vamos dicindo policías así que sabíamos. Dice, un día de carnaval de gitana me vestí. Nun salón de baile, a mi novia apresei. Oiga, usted gitana pura, echa la buena aventura. ¿Cómo te la voy a echar si no eres gitana pura? Que eres guapa, bien lo sabes. Un poco adolosa. No te cases con la rubia, cásate con la morena, que serás afortunado. Que si te casas con la rubia serás un desgraciado. Así, cada uno que sabía. Eran os carnavales a maneira do que se podía, era o que había. Por exemplo, aquí chamábamoslle charrelos. Vestíanse, pois, facíamoslle uns sombreiros moi bonitos, non tan bonitos como os de Viana, pero moi bonitos, con papeles de colores, levaban unha careta. O meu pai traballaba moi ben de carpinteiro, e fixeron a careta de madeira, pero preciosa. Non dirá se non parou, que aquilo amuscou e non volveu. Quanto verades? Eso habrá 50 anos. 50. E xa levaba a careta de madeira? Sí, a que facía o meu pai, sí. Os outros levaban a cada un como podía. Ou non levaban careta algunha? No, careta levaban sempre. Porque andaban tras das mulleres que lle dicen unha naranja, que era o que había naquelas, que non había outra golosinas. E iban detrás dunha muller ao que fora a Portugal por unha naranja. Non iban pola naranja, iban pois correr por o que había. Aí tamén corríamos o galo, sí. Sí, tamén corríamos o galo. Acordada de como facían? Eu xa non se me acordo moito do galo. Con volandeiras na punta do pau, corríamos tras del, e o aire daba ya a volandeira hasta que cansábamos do galo, despois dábamos ya na este. Claro. Ajá. Viña a Lardeira o jueves das comadres. Bueno, pois comprábamos un galo, facíamos unhas volandeiras, e íbamos o jueves á mañá, pois íbamos a correlo, o galo, polo monte, polas terras, polo monte. Ajá. O soltaban e iban detrás del. Íbamos tras del, xa son volandeiras, facíanse dunhas cartóis, e as volandeiras puñese na punta do pau,
unha volandeira e andaba alrededor. Entón íbamos uns por un lado, outros polo outro, e íbamos levando o galo no medio, claro, non o perder, porque se o perdíamos despois, comprábamos para o maestro. E corríamos aquel jueves, e tiñamos unhas andas feitas para leválo a correrle polo pueblo adiante. Unhas andas. Como son as andas? Pois que direi, 4 patas, Sí. 4 así, como unhas chismas da Virgen. Xa. Que son 4. E íbamos un así, outro así, e outro detrás e outro detrás. Entón os outros iban tirando... Ahora botanse papeles de picadillo, non? Sí. Entón, pois, coxeríamos xestas ou algo así. Ou papeles ou cuadros de periódico. Ou algo así. Entón, unhos íbamos, levábamoslo, así, en 4 andas e corríamos o pueblo inteiro. E o galo metíamoslo nunha cousiña que lle facíamos no alto. Como unha especie de xaula encima das andas. Exactamente. E o galo cantaba, sacaba a cabeza e cantaba. E os outros botabanlle os... Como se foran flores ou como se fora así que pasaba... Exactamente. E despois, pois o maestro invitábanos a galletas, o que había daquela. O que había. E nos regalábamos o galo. Mercaban o galo entre todos os rapaces da... Entre todos os rapaces. E regalábamos o galo e corríamoslo todo ao pueblo, o sea, corríamoslo no monte a mañá cedo. Erguíamonos igual ás 6 da mañá. Anda, pois é que... Ahora, vamos, sí, ás 6 da mañá, para que naide nos vira, despois iban os 4 outros máis grandes, outros que xa non iban á escola, salían os que nos querían quitar o galo. Vale. Entón, despois traíamoslo, atábamoslle as patas, e metíamoslo nunhas andas, e corríamoslo o pueblo inteiro co galo e co fulión. Entonces un trudio aquí duraba 12 días. O mércores traíamos a reboleira, pola noite, sobre a 1 da madrugada, chegaba ao pueblo. E claro, daquela tiña que ser unha reboleira, era un árbol alto de 15 a 20 metros, e tiña que valer para algo, porque ao final do carnaval había que vender para convertilo en convites. E se o pau era ruín, os mozos eran ruís, non lle servía para nada o esforzo que fixeran. Tiñan que lle roubar nos pueblos do lado. Non era nos deste pueblo. E eles facían o mismo con nos. Entón, ían aos montes a coller un bo tronco. Claro, iban aos montes a coller un bo tronco que dera para unha ixeda destas do carro aquel que veis ali, ou un eixo co Messi. Tiña que dar varios eixes. Entón, cada eixe daba un garrafón de viño. E se non o daba, pois non podían beber. A brutada era esa. Entón, pois, iso era o que pasaba. Traíase a reboleira, chegaba de noite, por onde iba pasando polo pueblo, ibanlle saindo homes casados a axudarlle de refresco, que os mozos non querían que os casados tocaran nela hasta entrar no pueblo. Por que? Senón non eran valientes. Non servían para nada, non se podían casar, non facían nada importante. Anos, e con 8 anos, tamén fui coa miña mãe e cos meus irmãos a ver como levantaban o pau, que me parecía raro. E é o mesmo que levantar un pau do teléfono como antigamente, atábano con 3 cordas, e facíanlle un buraco no chan, metíano aí 1 metro cara abaixo, e despois había que lle levar unha muñeca arriba, unha nécora, que era a lerdeira, e a atala ali, e aí mandaba o jefe da comisión de festas. Pero aí puñan un pau, aí víase ben de todos os sitios, aí puñan un pau para altísimo, e logo puñan os dous ali no alto. O lardeiro e a lardeira. Poñano cada xoves, non? Sí, o jueves puñan o compadre, este jueves, porque ben puñan a comadre, e despois xuntábanos. E puñanos ali no alto. E como acababan? Queimaos? Despois queimaban. O martes, pola noite. Baixábanos e queimaban. Baixámanos. Claro, bueno, non se queimaba arriba, claro. Era cando se facía a chorizada, o martes. E roubaban roupa para eso ou como os vestía? Sí. Se podían roubarlle as mellores galas que tuese algunha moza, limpaban xa, o mellor algunha moza tiña algún irmão, e dicían, a ver se podes coller a irmá tal a cual. E outro, a ver se podes coller ao irmão isto e isto. E intentaban baixala?
Sí, pero non deixaban. Estaba tan alto, os mozos puñanos tan alto que non Que non había había que forma deixaban. de... Claro. En tiempos de carnavales todo anda alborotado. Debe decirse aquel que pueda, que sabe Dios otro año. Ole del olor morena, ole del olor de la hierba buena. A pasar la salgueiriña, muller e miña casaca. Yo te doy un aire, mi niña, yo te doy un aire, me mata. Ole del olor morena, ole del olor de la hierba buena. Como amigo te lo digo, que no te cases con ella, que tiene el coño pelado de saltar potros en ella. Ole del olor morena, ole del olor de la hierba buena. Carnaval de gitana me vestí y en un salón de baile a mi novio perseguí. Allí viene mi novio y estas palabras me dice: oiga usted, buena gitana, échame la buena aventura. Ahora contéstetela. Dice: ¿cómo te la voy a echar si yo no soy gitana pura? Oiga usted, buen caballero, Visilluela, usted tiene dos novias, una alta rubia, rubia y rubia como el sol, y la otra morenita, morenita de nación. No te cases, eso es Silluela, no te cases con la rubia, que serás un desgraciado. Cásate con la morena, que serás afortunado. Si quieres saber quién soy, sales a la carretera, allí te diré quién soy tu novia la morena de nación. Y ahí terminas. E os mozos, cando iban cas carrozas, un ano levaron matanza. Un ano levaron matanza.
Puño unha foto en Viana dunha carroza de baños. Na matanza que ben comía no cocho. Beca, eu creo que a xente non comía, non sei. Porque facían lume, lavaban unha sartén, freían o hígado, freían unhas flebas porque era un cochiño pequeniño. Pero a xente por aquelo chupaba os dedos, Mario. Que eu digo... tocábase nunha lata, tocábase nunha pota vella e non había tantos bombos como agora. Eles dicen que aquí que non había carnaval porque non había bombos, porque nestes folios, nin neste, nin ningún. Porque os bombos eran moi caros, como siguen sendo agora. Preguntas a todo o grupo do Fulión, nós somos carnavaleros a tope, nos gustanos, cando ven os outros folióis aquí, nós normalmente o que facemos é, pois cada día, pois aos fines de semana, que cando están todos os nenos, que estudian todos, invitamos a un fulión unha noite. Entonces preparamos unha merenda e salimos a darlle a volta ao pueblo todo. E cando non temos invitados, pois vamos nós a outros pueblos. E se non vamos aos pueblos da Veiga, pois a Baños vamos todos os anos, a Corzos tamén vamos un ano e outro ano, non, vámonos turnando un poquinho así.